Para a Consellería do Mar, o seu departamento actuou axeitadamente para rematar cos conflitos na confraría de Carril. Rosa Quintana defendeu que en todo momento se axustaron á lexislación vixente. O que é a intervención administrativa dunha cofradía é un asunto no que xa temos sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que non se pode intervir de oficio, e dúas que o que ten que ver ca intervención no traballo diario para conseguir que todos os socios dunha cofradía teñan o máximo tratamento legal posible, se ven a facer dende o minuto 1. Quintana referiuse especificamente ao último conflito no Pósito. Recordemos que o enfrontamento viu dado pola negativa da confraría a deixar vender na lonxa carrilexa o marisco recollido por 6 mariscadores que contaban co necesario Permex da Consellería. Nos, cando consideramos que as persoas que iban a acceder como novos socios da cofradía de Carril tiñan dereito á obtención do permiso de explotación, así se lles deu e se acreditou, e en todo caso, cando tuveron dificultades para poder comercializar os seus produtos na lonxa de Carril, se lles brindou todo o apoio con guardacostas traballando diariamente cas mariscadoras para facilitarlle que puderan comercializar os seus produtos a través das outras lonxas da propia ría. A conselleira responde deste xeito ao pronunciamento unánime que onte realizaron todos os grupos da Corporación Vilagarcía en defensa das mariscadoras carrilexas. No pleno acordaron requerir a Consellería a súa intervención na confraría para evitar a conflitividade. As explicacións de Rosa Quintana non convenceron o alcalde de Vilagarcía. Veño un pouco máis desalentado cando escoito a conselleira de Pesca decir que xa se está facendo e que xa se está mediando. A realidade demostra que non, que a conflitividade que está vendo na confradía de Carril chegou aos límites intolerables, que non quedemos solamente en xestos nun pleno para quedar ben deante de uns determinados veciños, pero despois a realidade é que a Consellería siga nesta mesma actitude. Por parte da Consellería de Pesca están esperando moito máis e que poña fin a algo que non se pode permitir. Rosa Quintana participou na inauguración da xornada O valor do mexillón en Galicia e os seus retos futuros, organizada por Obmega. Segundo destacou, durante o 2017 os mexilloeiros desembarcaron 267.000 toneladas en lonxa e facturaron ao redor de 122 millóns de euros, cifras que son as máis altas da última década.